Pois hoxe estamos aquí na Praza de Abastos para facer entrega dunha cesta de produtos que os praceiros xa levamos 4 anos con esta iniciativa e eles de xeito totalmente altruista para colaborar co IES Chamoso Lamas, pois cédenos todos esos produtos que temos aí para que os rapaces das distintas excursións vendan as súas rifas e o agraciado, neste caso a agraciada, neste caso un agraciado, pois a reciba e o disfrute. A ver se por primeira vez nos convida a algo, tanto os da praza como a nós, pero bueno, en todo caso, o noso que queremos é agradecer á Praza de Abastos e a algún outro establecimento que tamén colaborou que siga facendo isto e animar a toda a cidadanía que sigan tirando deste espazo que temos que entre todos tentar recuperarlo e sacalo para adiante. Bueno, buenos días a todos. Nos encantados desde a Praza de Abastos de poder colaborar con nosos produtos, máxime para algo tan fermoso como é para unha excursión para mozos do Instituto Chamoso Lamas. Nos xa levamos anos colaborando, apostando, e desde aquí, desde a Praza de Abastos, sempre vamos a seguir colaborando. Parécenos que é algo fantástico este tipo de iniciativas. Aparte de poñer os nosos produtos en valor, en dalos que os degustará José Manuel, que lle dou a noraboa por a cesta que leva. Bueno, pois xa digo, desde a Praza de Abastos nos encantados de colaborar, seguiremos colaborando, dicirlle ao Instituto Chamoso Lamas que siga con este tipo de iniciativas que creo que son moi fermosas e que poñen en valor todo o que é o traballo que se leva a cabo dentro dun instituto. Nada, buenos días, estou moi agradecido por este agasallo inesperado. Nada, dar as gracias aos colaboradores que participaron na elaboración desta cesta e máis dar as gracias ao Instituto por ter esas iniciativas para que os nenos xunten os cartos para ir de excursión. Simplemente gracias. A Praza de Abastos é un lugar referente aquí no centro do pobo, todo o mundo sabe do precio e calidade que aquí hai. Nos apostamos por sector primario, é o sector gandeiro, o sector pesqueiro, o noso campo, todos os terneiros veñen comprados aí, ternera gallega, pescado da ría, un produto de primeira calidade. Nos apostamos sempre por a calidade, que decir, entonces sí que animamos a xente que veña a mercar a Praza de Abastos porque aquí sempre van a encontrar precio e calidade.